os fines de semana eu tiño netos e tiño fillos e pois non me gusta, incluso lles tiño dito algunha vez de que veñen de vir a casa, dicir, este fin de semana non viñades porque andan os cazadores. A ver, ao final por aquí hai moita zona de monte, pero tamén hai casas. A ver, o noso problema é que chegamos no 2022 e, bueno, agora mesmo temos un fillo de 1 ano e medio, temos un perro e gustanos pasear por aquí, por esta zona, pois ás veces aparecen e danos moito medo. Paco, estamos vendo agora mesmo, nos estamos aquí ao lado do monte, pero tamén ao lado das casas. A lei permite isto? Non, a lei di que teñen que deixar unha distancia mínima de 100 metros do núcleo rural. Cando xiramos aquí e vemos que hai todoterrenos aquí aparcados, os remolques, se pretendíamos meternos ao monte, pois xa non metemos, ou damos a volta ou vamos pola carretera e seguimos, pero desviándonos, porque aparte non ven ven 15 con 5 todoterrenos e 15 escopetas. E claro, cun neno, cun perro, cun tal, que o perro métese po monte e vas detrás, e pode haber un problema. A ver, non é igual a casa menor a casa mayor. Mira, esto é para a casa menor. Esto non sería tan peligroso a 100 metros, pues prácticamente non facería daño. Pero esto, a 500 metros, pode matar unha persona. 500 metros que é o que usan pro xabarín. Claro, pues bueno, cada tiroteo mete medo. Isto mete medo, aí non se pode pasar. Concha, ti directamente na túa finca que tes atopado? Pois un cartucho. De 10 anos para aquí, máis aumentou. En eses 10 anos levaches algún susto? Sí, claro. Si os teño pegados no muro. Ai, a mí me pone moi nerviosa. Me dan miedo. Outra das cousas que denunciades os veciños, ademais das distancias, é que directamente, segundo vos entran nas propiedades. A ti mesmamente entraronche na finca, os cazadores. Sí, non é a primeira vez. Entraronme no ano 22 e agora, este sábado día 8, pois os pillei. E que che dixeron cando se atopaches aí? Bueno, dous reaccionaron ben e deron a volta. Un botoulle jara e baixou para baixo, saltou por unha vivienda que hai ali, se ve ali, e saliu por onde lle jara. Intento vir co meu fillo en esta época, é intolerable ter unha zona tan bonita para poder pasear con el por aquí e non poder, polo feito de que anda esta xente por aquí. Denunciamos no ano 22. Esta foi a resposta que tiveches. É un sitio hábil para cazar e eu sinceramente abrir os meus terrenos e a solución que me dá. Mira, aquí, neste plano, onde mataron os bichos, todo, aquí uno e outro, estes días todos, mira por onde estaban as casas todas por aí. Que crees ti que ten que pasar para que vos fagan caso? Pois unha desgracia. Dende o Concello son ben coñecedores das denuncias interpostas polos veciños e veciñas da zona e instan a que se tomen medidas para que o caso non vaya peor.